Era visto. A parabólica. Tiña que comprar unha lavadora nova e fun a do Chino Yun. Pero en vez da lavadora atopei unha maravilla, unha xoia. Claro, non me puiden resistir a compreina. Unha antena parabólica, amigos. Sí, desas que podes ver todas as canles do mundo do fútbol, todas. Quen quer lavar a roupa tendo unha xoia así na casa, por favor. A que queda ben? Unha maravilla, amigos. Podo ver os partidos que queira, de todo o mundo, de todos os países do mundo. Hoxe botan un Keila Paide da segunda división Estonia, un partidazo. Máxima rivalidade. Case cadra aí co Hoffen e Seifohou da Copa Islandesa, pero bueno, ao final amañei e podo ver os dous. Bueno, e mañán, Copa da Liga da Costa de Marfil. Sí, señor, que sorte ter, macho, iso é o paraíso, non? Algún día convidararnos a ir á tua casa. Claro, cando que irades, sen problema ningún. E a Elvira que di? Elvira ainda non o sabe, pero bueno, ela conta ca lavadora. Agora, cando se entere, vai estar encantada. Bueno, ela di sempre, nunca está na casa, nunca está na casa. Pois agora vou estar todo o día na casa cos amigotes vendo partidos de fútbol e bebendo gin tonis. Eres un egoísta, desgraciado, mal home. Teño que entender que non te gusta, non? Pero que quere esa merda de parabólica? Necesitábamos unha lavadora, Moncho. Con que lavo agora a roupa? Imos ao río, como toda a vida, volver ao tradicional. Te lava moito mellor a roupa, non me digas que non. Aparte que a lavadora non pode ver todos estes canles de fútbol. Mira que maravilla. A min non me gusta o fútbol. Bueno, xa estamos con detalliños. Non quedes no superficial, Elvira. Xa estás devolvendo, Non, deso nada. Esta é unha compraza, por favor. Non me podo desfacer desto na vida. Aparte, mira, dalle unha oportunidade. Seguro que hai canales que che gustan a ti. Mira. A única solución era atopar algo en todas esas canles que lle interesase a ela. E por sorte atopeino. Mira para aí que peiteado leva da novela Exipcioicha. Un cardado de primeira. E que bigotudos tan guapos son. Eso non ten nin idea do que están dicindo. Non me pou outra cousa. Entendos perfectamente polos xestos. Con fútbol. Diso nada. E ademais non interrumpas que agora mesmo, mira para aí, están berrando e gesticulando moito, seguro que hai lío. Teño unha noticia boa e outra mala. A boa é que quedamos ca parabólica. A mala é que Elvira se enganchou a todo canto culebrón hai no mundo árabe e a todo canto programa raro hai polo mundo adiante. Era visto. Cariño, cando acabe o culebrón iraniano ben podo ver un partido de fútbol, non? Que dis? Que agora empeza un turco con moitas cores e moito exotismo, que vai dunha tipa que pasa o día sufrindo e dun guaperas bigotudo que a debe querer mogollón porque está todo o día de mala uva. Ali quedou vendo todo eso. Mentres achegábase o Neuchâtel Vivei da segunda división suiza. O derbi das montañas, din eles. Ainda que digo eu que en Suiza teñen que ser todos derbi das montañas. Non van ser derbi do deserto ou da sabana. E que carallo facedes? Ai, aquí pasando bárbaramente. Xa vimos novelas afganas, iranianas, turcas. Ai, que ben o fan, que bonitas, con que enerxía fala. Moito mellor que os cristianos, a que sí? E que o mazos, tan viriles con eses mostachos. E tamén estivo guai que estivo non hai candiba. A versión de Groenlandia do programa ese no que se fan caso. Xa vimos realities de todo o mundo. En Siria hai un nos que un do ISIS están metidos nunha casa e non fan nada en todo o día. Aquelo era un desastre. Ia estar moi complicado ver o fútbol. A ver, eu quero ver o partido, Diso nada, que agora empeza a novela afgana. Nos chamámola a do burka branco. Ai, que tan bonita é. Moi mal é a do burka negro. Pero que riquiña é a do burka vermello, Sí, a mí parece un pouco falso. Pero que dis? Ti mira como fala con esa entonación. Iso é de boa persoa 100%. Non hai que ver as tatuaxes de Libia. Ferros candentes, nada de agullas. Yes! Nada. Non hai maneira de quitarlle a Elvira o vicio de ver todo canto culebrón, programa de cociña, de casas, de cousas raras, de tatuaxes, todo canto cousa rara hai polo mundo, non hai forma de quitarllo. Elvira! Pero ti sabes a hora que é? Pasa pa cama, muller! Que diso? Agora que están co programa de moteiros de Mónaco. Fan viaxes curtas que o país non lle dá para máis, pero eche ben bonito. Non hai quen toque o mando da tele, me home, nada. É de Elvira e punto. Pero é venres pola noite. E non hai nada no mundo, nin programa de tatuaxes, nin culebróns, nin de casas, nin toda esa merda que compita co que hai o venres pola noite. O luar. Elvira ten que entrar en razón sí ou sí. Súbelle aí, que estamos de Pimpinela, que parella tan bonitas van, Va, papá,
que é un rollo, Que queres que lle faga, nene? Tanto anai vendo un programa de tipos en pelotas que queren escalar o Everest e non podo ver o luar no salón. Que queres que lle cargue máis ao negro ou ao blanco? Si, por favor, non negro. Aquilo era un desastre e eu estaba moi só. Así me gusta, Moncho. Así me gusta. Xa pasaron 3 horas da hora de saída e aquí sigues, dando o callo. Sí, señor. Estou facendo balance. Como non podo ir para a casa... E logo? Teño a chea de mulleres, don Anselmo. Chea de mulleres vendo culebróns e programas raros de todo o mundo na televisión. Caramba, chea de mulleres. Sí. Hasta logo, Moncho. Onde vai? Onde ia ir? Era visto. Que cousa tan bonita acabamos de ver. Verdad que sí, mamá. É que ben estamos aquí todos como en familia. Para min que o machote é ese túnico bigotudo está enamorado da do pelo cardado. Seguro. Ela tamén sufre moito, que se lle nota na cara, así. E iso é o que ten acidez. Decide que sí, chicas. Decide que sí. Hai que ver que historias tan humanas. Aquilo estaba supoñendo un grave problema en todo o Lameiro. De desabastecemento tamén. Carmucha! Carmucha! Nada, seguro que está na miña casa vendo a Operación Triunfo de cantos tibetanos. Arrañada. Parecía todo perdido. Pensei que xa nunca máis podería volver ver a tele, que perdera a Elvira para sempre. Pero de súpeto, tiven sorte e todo se amañou. Pero ti como te atreves a criticar a pobriña do burka branco? Pero, muller, pero se é unha remulgada, unha mexerica, medio parvo, muller, non ves como fala. Non tengo voz a ronda do burka vermello. Porque do burka vermello é un home. Pero que diste? Isto é moi mal, Poñe de tatuaxes extremas. Eso nada, non. Poñe de algo de tipos cachas, deses que me gustan. Da igual, paz, a paz. Levémonos como unha gran familia. Somos como unha familia. Nesta casa penso que a mí me dá a gana que ninguén se atreva a criticar a do burka branco, Esa é unha estúpida. Ti si que és estúpida. Ola, que non me deixades escoitar. Ti non ves máis que tonterías. En esta casa estadesme facendo perder o drama da do burka branca. Pois porque a ninguén lle importa que lle pasa a estúpida esa. A mí sí que me importa. ¡Ay, qué paveras! Pero mira cómo se pelean, mira que gracioso. ¡Qué simpáticas! Una pelea de mujeres. No podía rematar mellor o día. Así, coas almofadas. A pelexa tivo unhas proporcións bíblicas. Como cando Joliá lle meteu unha malleira a David el Nomo, acordado? Tivo que ir a Garda Civil separalas. Non quero volver a vela máis na miña vida. Mañá mesmo te desfaz desa merda da antena. Non podo quedar con ela para ver o fútbol. Iso nada. Non quero volver a ver ese chisme. Xa bastante desgrazas trouxo. Non me quedou máis remedio que desfacerme da antena. E onde queredes que rematou? Mamá, non podíamos mirar outra cousa. Nin se che ocorra quitar esta maravilla de programa de Mira quen baila de culturistas canadianos. Que homes, que formas. Achégame máis a tele, Anselmito, e tráeme uns prismáticos que era durar de máis cerca eses corpos esculturais. Trabuco, o can mordedor. Rogelio da Picota comprou un deses cans de raza criminal, tipo Red Bull ou Boss Marleys. O tipo é tan amigo de trabar na xente que Rogelio xa lle puxo de nome Trabuco. E é que non sabedes quen é a súa vítima favorita. Intentei despistalo botando a pelota ao fondo do xardín, pero pasou do balón e ven directo á perna. Como ten que ser. E logo, de cabezas á perna. Ese é o xogo defensivo que o boto en falta no Sporting Lameiro. Cala a boca, Busquiñas, por favor, céntrate. Non estamos falando da Liga da Costa, estamos falando do can de Rogelio. E logo, que fixo desta vez? Non, que fixo esta vez? Pegou unha trincada criminal, mira como dixo as pernas. Ai, niño, eu sinceramente, de ti e a dereitiño, ao cuartelillo chantarlle unha denuncia a Rogelio. Non hai nada que facer, Moncho. Rogelio ten dereito a ter o can ceibo pola horta. Por deixa de levarlle as cartas, home, para que aprenda. Deixa de levarlle as cartas, puscas, mira este uniforme. Son carteiro. O meu deber é dar a correspondencia, entendes? A verán, tranquilo, que algunha solución ten que haber. Moncho, se legisladores e xuristas de todo o mundo andan a ver cal é o dereito que prevalece. Se o do carteiro entregar a correspondencia ou o do can guardar a casa. E ainda non se puxeron de acordo. Pois entón aí é a lei do máis forte.
Se o can che morde, mórdelle ti máis forte. Astas troncuscas. Esta é unha guerra entre o meu intelecto superior ou o instinto criminal de Trabuco. Pero xa teña solución. Pasei pola casa do Chino Jun. E que? Mira que cumprí. Un pau! Como un pau, moncho? Unha cerbatana de dardos paralizantes que utilizan os carteiros na China. Os carteiros disparanlle dardos aos cans. Non, home, non. Os cans sei que os teñen para comer. Son para os osos panda, que non morden, pero a veces póñense cariñosos que repunan. O dos dardos parece unha boa solución, non? Error. Carallo, Lino, vexo que os dardos paralizantes non funcionaron, Non funcionaron que nin diola. O que pasa que cos nervios dispareme na perna en vez de darlle o can. Iso sí, efecto inmediato, onde teña a perna dormida. Mas que dormida parece que a perna está mordida. Iso tamén, É que ao estar paralizada o cana me dou chance a escapar. Entón trabou nela a gusto. O bo é que está tan anestesiada que me enterei das trabadas. Vou buscar o curo cromo que pareces un ece mono. Senta aí. Ben, Lino. Mira unha cousa, Lino. Ti sabes que é bo para manxar as feras perigosas? O sexo. Si, home, si, o que me faltaba, poñerme a 4 patas para que Trabuco desafogue en mí. Non, home, como vai facer en ti? Non digas parvadas. Será nunha cadela para que se entreteña. Crees que iso funciona? Sí. Mira, a mí, por exemplo, a mí funciona. Mira, onte eu estaba botándolle petardos ali no centro da terceira idade. Non? Estaba tirando petardos e facendo mal todo o tempo. E de repente vin pasar a Jessie. E entón quitouse máis ganas de seguir tirando petardos, porque o único que tiña na miña cabeza era o de... E depois o de... Lino marchou para Santa Comba e volveu coa cadela máis atractiva desta parte dos Xallas. Chámase Talibana. Chámolle Talibana porque é de raza galgo-afgana como os talibán. Mira, pai, agora entendo por que teñen as mulleres tapadas desde arriba hasta baixo. Porque se as mulleres están a mitad de boas cascadelas, non se poden concentrar en facer o mal, nin o yihadismo. Mira que femia máis maravillosa, Home, bonita é, non digo que non, pero algo fraca para o meu gusto. Fraca non, Moncho, fraca non, estilizada, entendes? Mira que cadeirinho estreito, a ver, que cuartos traseiros máis vos, Ese peliño cor caramelo, que parecen desas melenas con mechas. Os ollos, mira os ollos. Ai, os olliños que parece que che están dicindo: ay, soy una chica formal, pero si tú quieres podría ser un poquito traviesa, Xa sei que a actitude de Puscas ben merece un comentario, non? Pero hai cousas das que é mellor non falar. E volvendo ao tema que nos ocupa, a estratagema da cadela tampouco saiu como tiñamos previsto. Lino meteu a cadela no xardín e o can foi por ela. Pero cando entrou, botáronse os dous en riba. Dese que Trabuco a namorou e lle lavou o cerebro. Que personalidade tan forte ten ese can. A ver, Moncho, de que estamos falando? Que estupidez me estás contando? A ver, Trabuco, o can criminal de Rogelio, estálle facendo a vida imposible a Liniño. Vamos a ver, Moncho. É preciso montar unha estrategia tan rocambolesca para acabar cun can. Pero nós que somos? Calvinistas? Animalistas? Non, Moncho. Somos seres humanos. Os reis da creación. Nos mandamos os animais, non mandan os animais en nos. E cando un can se rebela contra esa lei divina, só hai dúas solucións. Acabar con el, ou ben con un tiro na cabeza ou unha corda no pescozo. E acabouse o conto. A ver, seguro que hai solucións menos radicais. Pero vamos a ver, pero claro que é saio. Non hai por que andar a tiros nin colgar a ninguén. A mellor maneira de matar un can é cun criollo envelenado. Non, eu paso diso, Deportividade ante todo. Envelenar o can é xogar suxo. Ah, moi ben, claro. Porque se o can poidera envelenarte a ti, non o faría, claro. Pois non o sei, pode ser. Pero, a él e a súa conciencia. Eu prefiro respetar as normas. Moi ben. Eso foi o mesmo que fixeron as potencias europeas cando Hitler se puxo chulito. Sabes? Hitler non respetaba as normas. Pero non así, claro. E como foi o conto, en que acabamos? Nunha guerra mundial. Pois, por favor, non compares. Como non compares? Non compares ese can, é un psicópata violento, entendes? Igual que Hitler. E dígos unha cousa. Se no ano 39 a alguén se lle ocurrira darlle un criollo envelenado a Hitler,
cantas vidas non se tería salvado. Pensade nisto. Error. Como todos os grandes criminais da historia, Hitler era vegetariano. Nesas churrascadas que montaban os nazis en Nuremberg, o tipo non tocaba a carne, ainda máis que comía as patacas, a leituga e o tomate. Pero sigamos coa peripecia e deixemos os datos históricos para outra hora. Pero que Lino foi envelenar o can de Rogelio. Foi tirar un chourizo envelenado por enriba do muro da casa. Hai que ser ben desalmado, Para mí non mires, O que animou foi Puskas, con o discurso ese de que hai que liberar a humanidade do outro tirano xenocida. Aquí non sabedes o que pasou. Que? Que Rogelio come un chorizo envenenado e agora está no hospital. Ai, Dios mío. Era visto. Na máis que ao horteiro de Rogelio se lle ocorre papar un chourizo que atopou tirado no chan. Non lo collo do chan. Sei que o chorizo lle caeu do ceo. E claro, como unha comida que che cae do ceo pode estar mala. Mira unha cousa, nene, sábese quen envelenou o chourizo? Home, pois claro que se sabe. Sí. Sabe o todo o mundo. Ai, mamá. Foi o da choupana. Quen ia ser que non? Malditos choupañentos, matalos era pouco. Pois chica, Rogelio está vivo gracias ao can Trabuco. E logo, por que? Que fixo? Porque o can Trabuco sei que se puxo a ovear para avisar a todo o mundo. Mesmo se di que o can chamou unha ambulancia. Pero onde non vai chamar unha ambulancia que os can non falan, e menos por teléfono. Que si, mamá, que si que chamou a ambulancia, que o can fixo unha chamada de socorro en Morse. Así, mira, fixo. Total, que a lenda de Trabuco, o can maravilla, non parou de magnificarse. O que é o instinto animal, Quen contaba que o can soubese utilizar o desfibrilador e facer un lavado de estómago? Claro que sí. O can Trabuco merece un monumento. É o orgullo de Nameira. Bos días a todos. O un viño Puskas que ollo seco. Vexo moi contento, Lino, tendo en conta que onte case mata o pobre de Rogelio. Danos colaterais. O que importa é que desde que levaron a Rogelio para o hospital, o can desapareceu. E con el todos os meus problemas. Non, o can non desapareceu, Trouxeno pa aquí. Como que está aquí? Home, mentre Rogelio está no hospital, alguén terá que facerse cargo do can, non? Non podes deixar abandonado un animal con ese entendemento, con esa calidade humana, digo. Ben feito, Puskas. Estás tolo, Puskas, ese can é moi perigoso. Pero tranquilo, home, que eu teño pechado co resto do bicherío. Veña, reláxate que vos vou traer uns callos. O que me faltaba, o inimigo na casa. O abate, que co susto que levei, casi me cago por riba. Veña. E logo, Lino. No váter. Pero ese tipo parece que pide por elas. Cuando burro, non te dixen que tiña guardado o can co resto do bicharío. Bicherío, está no bate. Por no váter, onde teño o bicharío? Que teño o váter cheo de ratas e de nosiñas, home. Carallo, como se está ensañando con ele. Vai quedar sen pernas. Calle ben, intentou envenenalo. Iso é, ollo por ollo, sabes? O carteiro estalle ben todo o que lle están facendo. E os que tendes cans, xa sabedes, a educalos como é debido se non queredes que vos caia un chourizo envenenado do ceo. Boas noites. Love Story. A peripecia que ven a continuación é unha historia de amor entre dúas persoas que a prioris non parecía que estivesen destinadas a amarse. Esta historia empezou con algo tan romántico e paixonal como uns palitos de cangrejo. Que é esta merda, Anselmito? Exquisitos paliños de cangrexo. Compreinos na boutique do Gourmet de Carmucha. Por favor. Bah, isto é comida de pobres. Dámenos, por favor. Devolveos inmediatamente. Mamá, agora comeus todo o mundo. Oh, non me repliques. Resulta que agora nos somos todo o mundo, non? Xa sabes que a min a xente dame noxo. Anselmito, devolveos. Non podemos, mamá, xa comemos neles, non se poden devolver. Que non me repliques. Vividor, derrochador. Vainos devolver inmediatamente. En fin, como ti digas. Carmucha,
lamento moitísimo esta situación. Xa sei que non me podes devolver os cartos, pero, por favor, ti dille a mamá que sí, que mos devolveches, e que ademais eu boteiche unha gran bronca. Tranquilo, don Anselmo, fareino. Xa todos sabemos como é a súa nai. Moitísimas grazas. Esa muller fai comigo o que quere. Tenme escravizado. Eu non sei como podo soportar tanta presión. Sí, temos que cargar co que temos. Mire para min. O meu home embarcado por non verme. Increíble. Navegando por non verte. Que desalmado. Non sei, no fondo somos como dúas almas xemelgas. É falar contigo e saenme as cousas con naturalidade. Brotan con espontaneidade, como se me liberara. A min pásame o mesmo. Debe ser porque sufrimos situacións parecidas. Sí, será. Carmucho. Pois estaban morreando. E eu non sabía que os vellos poidesen morrear. E é algo de moito noxo, Veña, Kevin, non inventes, anda. Tives visión, só nada de los porros. Non, que non estou inventando. Estaban aí, vino eu todo. Mira, é casi mellor que vaya a un sitio bonito para intentar esquecer esa visión. Vou ir ao botellón, vale? Pensábamos que era cousa de Kevin, pero estábamos moi equivocados. Colga ti primeiro. Non, ti primeiro. Vale. Os dous ao mesmo tempo. 1, 2, 3. Non colgaches. Vale. Agora sí. Adeus. Que bonito é o amor, Moncho. Xa veixo, xa. Somos dúas almas xemelgas. Estamos feitos o un para o outro. Quen é? Non cho podo dicir, Moncho, é unha situación delicadísima. Esa muller está comprometida, ten parella. Polo de agora queremos leválo con discreción, que non se entere a xente. Pero logo non me podía dar unha pista. Só che podo dicir que era unha empresaria do mundo dos negocios, unha industrial moi poderosa do sector de ultramarinos. Non sabe canto me alegro, don Anselmo. Grazas. Veña, vai á floristería e lévalle o ramo de flores da miña parte a Carmucha. Xa, a Carmucha. Sí. Por suposto, non ten nada que ver co que acabamos de falar. A que agardas, Moncho, vai? Dame, a que me dio os cartos para o ramo. Os cartos? Moncho, estamos falando de amor. Paga os tíos teus cartos e celebra a miña felicidade. Corazón que baila con corazón. Cariña sorrindo. Confetis, serpentes e bailarina flamenca. Toma. Vamos a ver. Non nos vai dicir quen é, Non podo, Lino. Encantaríame facervos partícipes da miña felicidade, pero é unha muller casada e hai que respetar as apariencias. Non podo. Mira. Pero que atrevida, Non sei se mandar. Non vou facer. Ai, que contento estou. Busquis, pa unha ronda que pago. Moncho, mañá podes entrar 5 minutos tarde. Que contento. Don Anselmo estaba moi agradable, dun humor fantástico. A min parecíame ben que estivese saindo con Carmucha. Pero Elvira logo me quitou esa idea da cabeza. O teu xefe ten unha relación coa miña peor enemiga. Iso é un equinoccio, Moncho. Ti espera que colle confianza ela e xa verás como te empeza a tratar esa frouxa. Pois mira ti, non reparara neso. Hai que impedir esa relación como sexa. A ver, Carioco, é unha situación gravísima. Carmucha anda con outro. Dille que faga algo bonito para conquistala. Unha carta de amor, dille. Mira, eu penso que se lle escribes unha carta así, dicíndolle cousas bonitas, eu penso que a recuperas, Sí, seguro. Vaya festa tiño o tipo. Di que non quere saber nada de Carmucha, que por el que ande con quen lle dé a gana.
Echo unha lástima. Echo unha lástima porque o da carta era unha idea caralluda. Seguro que Carmucha se abrandaba. Ten unha idea. Esa carta vai chegar. Como? Como se Carioca non vai a escribir? Pois se non a escribe el, escribímola nós. Sí, señor, Elvira. Xo di a Biblia, se a montaña non vai a Mahoma, vai Mahoma... tomalo sol. E así foi como nos puxemos a facer a suposta carta de amor de Carioca a Carmucha. Cada un aportaba algo do seu estilo persoal. Mi moi querida Carmucha, espero que al recibo de la presente esteas bien. Yo bien. Adiós. Gracias. Te escribo estas líneas desde el Mar del Norte al mismo tiempo que veo desde proa las pirámides de Egipto. ¡Qué toque cultural que da tremendo, verdad! Espera, non me interrompe, nena, espera. Sé que entre nuestra hay una gran distancia, pero aún así mi amor cara a ti sigue siendo invencible por todo. Solo quiero lo mejor para tuya, María del Carmen. De corazón te lo digo. É que o español dalle un toque tan fino e tan elegante ás cartas de amor. Bueno, as cartas de amor é o rock. E mirade aí os Beatles, e máis a todos esos que cantan en español. Sobre todo ese español cerrado de Valladolid que casi non se entende, dalle un realce. Chico, y si ese hombre te hace feliz, no me quiero interponer vuestra, pero quiero que sepas que me acuerdo tuya a todas horas. Surcaría todos los mares. El Atlántico, el Pacífico, el Nilo... Todo solo por verte un instante de nada. Para mí eso sería la felicidad. Sé feliz. Si tú lo eres, yo lo soy más. Ay, pero qué carta tan bonita, Jesús. Ay, meteu o Pacífico, que non é un mar, pero quedou que ben bonita igual. Sí, sí. Unha carta admirable. Inclínome ante ese home. Eu que pensaba que marchara por non verme. Sabes... Este calquera día volve. Un poeta, un alma sensible. E que castelán tan fino e requintado. Vese que se lle pegou andando por todos eses mares. A verdade é que sí. Anselmo. Sí. Como comprenderás despois desta carta, o noso é imposible. Comprendo perfectamente. Non teño nada que facer. Retírome ante un home así. Pero sempre nos quedará o polígono. Eses instantes de fugaz felicidade. Sí, sempre nos quedará o polígono. Iso non nos lo pode quitar ninguén. En fin, querida Carmucha. Anselmo. Tal vez un último. Sí, funcionou. Acabamos ca historia de amor de Carmucha e don Anselmo. Non é para sentirse orgulloso, xa sei, pero mellor así prevemos males maiores. Sí, amigos, sí. Esa historia de amor rematou. Xa non estou por esas ideiras. E, francamente, sería un canalla se me interpuxese entre esa magnífica muller e o gran autor desa carta. Sinto unha admiración infinita por él. Non me diga. Que faste aquí, idiota? Veña, vete traballar. Somos unha hora, don Anselmo. De que ten que ver unha cousa con outra? Marchas traballar porque cho digo eu. Veña, mocho, que hai que producir. Ala, ala. Vale. E así rematou esta peripecia dos amores de Carmucha e don Anselmo. Ninguén saberá nunca quen foron os autores desa carta tan bonita. E don Anselmo volveuselo de sempre, e tratarme mal. Non sei eu se faríamos ben de todo. Era visto...